Hoxe comezou a folga de 2 días do profesorado galego convocada pola CIGA e o Sindicato de Traballadores do Ensino. Concentráronse este mediodía e rodearon o edificio de San Caetano. Piden menos alumnos por aula, mellorar a atención á diversidade, menos carga burocrática e unha suba dos salarios. A folga está convocada dende infantil a bacharelato e tamén en FP nas escolas de idiomas ou conservatorios. Os centros educativos abriron con normalidade, como establece a orde de servizos mínimos da Xunta. Os sindicatos non farán balance de seguimento ata que rematen as 2 xornadas de convocatoria. Na Xunta, cifrano no 13,6%. Temos unha folla de ruta que foi pactada precisamente con aqueles sindicatos que quixeron participar e tuveron altura de miras, onde, neste caso, o sindicato nacionalista despreciou e non quiso participar en ese acordo. Ahora dá a sensación de que se ve fora, de que se está vendo que ese acordo que se plantexou no ano 23 está posibilitando ter moi bons resultados.